Chámome María, estudo no Colexio Sei Ponte dos Rozos en terceiro D. Vou recomendar o libro que se titula A tupiña que quería saber quen lle fixera aquilo na cabeza. Os autores somos os nenos de terceiro D, que nos gusta moito facer contos. Érase unha vez unha tupiña que, como todas as mañás, despertou e asomou a súa cabeciña pola porta da súa toupeira e viu que facía un día espléndido. Entón, ao cabo dun rato, enterouse de que tiña algo raro na cabeza e púxose moi enfadada. Despois, saíu da súa toupeira moi enfadada e foi buscar animais. E todos os animais que encontrou non eran os culpables, hasta que encontrou dúas moscas que sabían quen lle fixera aquilo na cabeza. Hasta aquí podo contar. Eu recomendo porque podes aprender moitas cousas novas e ten ilustracións moi bonitas. Tamén podes aprender que as cousas non son o que parecen.